Xa nos íbamos contando. Adultos xa os conocemos de casi toda a vida. Bernardino. Pasamos un poquito hacia aquí para que ellos no se queden detrás. Padas moito que peches. Bueno, boas tardes a todos, señor alcalde, Corporación Municipal en pleno. Moitas gracias por recibirnos hoxe aquí, non esperábamos nada menos. E fai un ano viñemos a esta casa tamén con a ilusión de que este proxecto que empezamos con moita ilusión e que temos un proxecto serio de continuidade de grandes metas. Ano pasado dixen que este ano íbamos a tentar estar en segunda B. Estamos en segunda B e un domingo cando terminou o partido aos 5 segundos xa estaba faroleando, non? Xa estaba dicindo que po ano a segunda A. Pero é a minha forma de ser, porque claro, estou falando de segunda A e a mellor non chego, pero se non teño ilusión eu que non vai ter, tengo que transmitir ya ao señor alcalde, á corporación, ao pueblo, a todos. Pero se non fora esa forma que teño de ser, pois non conseguiría moitas cousas que se conseguiron no deporte aí en Santiago, non? Porque claro, cando falo de ir a segunda división A e a primeira, xa tiña mente que ao Villarreal está na Champions, estuvemos con eles, porque non vamos ir nós tamén. Un home ten a ilusión de sempre crecer. Poño sempre como exemplo, cando era atleta, que eu era peor que algúns, pero sempre tiña esperanza que lle dera un calambre, que resbalaran unha monda dun plátano, e que poder chegar e ganar a carreira. Ganei moitas carreiras así, con sorte e con tesón, non? E esta carreira de obstáculos que temos, que é o fútbol, ilusiona a moitísima xente, non? Eu quero que sepa o alcalde, en nome de toda a corporación e todo o mundo, e da ciudad, que o Compostela é un proxecto serio, estamos totalmente encaminhados e queremos subir o fútbol profesional, porque o fútbol profesional, levando con cautela, se defende solo. Hai unhas axudas que non hai neste fútbol, e ademais que a ciudad de Santiago creo que somos patrimonio da humanidade, somos unha ciudad impresionante de cara ao exterior, porque a veces non valoramos o que temos máis que cando vamos por aí, non? Cando vamos por aí nos damos de conta o que temos nós. Temos unha ciudad estupenda. Entón, esta ciudad non merece un equipo en segunda B. Esta ciudad ten que ser de primeira, igual que a ciudad de primeira ten que ser o equipo de primeira. Nos vamos ir a primeira, porque a mí se me meteu na cabeza e aos meus xogadores e aos entrenadores tamén, e os directivos están peor que eu ainda, que son máis forofos ainda que eu, e quero que neste proxecto tamén se involucra a ciudad, se involucra a corporación municipal, nos involucramos todos. Vamos a chegar lexos, que este triunfo se lle brinda a toda a ciudad e ao ayuntamiento, e que ojalá o ano poidamos vir aquí a celebrar un novo ascenso.